Boa noite e benvidos a este segundo programa do debate da nova tempada que estamos estreando en Irmandade TV. No programa de hoxe imos analizar o que está sendo o movimento político que vive o Estado español con propostas desde todos os ámbitos e territorios. Vai estar con nós Víctor Vaqueiro, portavoz de Galiza pola Soberanía, que se vai incorporar á nosa mesa de debate para sumarse a este tema e debater esta cuestión. E máis adiante trataremos o que deu de sí ese debate sobre o Estado de Autonomía que tivo lugar a pasada semana no Parlamento Galego. Tamén o que vai ser a sección habitual coa que comezamos cada programa, hoxe estrease Sara Torreiro, que vai estar con nos. Pero antes de máis, vou pasar a presentar a xente que me acompaña hoxe na mesa. Está con nos Alba Nogueira. Hola. Moi boa noite, Alba. Benvida. Está con nós tamén Filipe Díez. Moi boa noite, Filipe. Moi boa noite, Aurelio, toda a mesa e toda a xente do equipo. E finalmente completa a mesa, Antón Sánchez. Moi boa noite. Moi boa noite. Bueno, se vos parece, en primeiro lugar, pois imos ver esa reflexión que nos deixaba Sara Torreiro e despois a comentamos. O escritor Noel Clarasó dicía co seu humor ácido que un home de Estado é aquel que pasa media vida facendo leis e a outra media axudándolle aos seus amigos a que non as cumplan. Desenganémonos, a corrupción é algo que podemos atopar dende que as sociedades se organizan como tal. Xa aparecía en Exipto, documentada, en Grecia e tamén en Roma. Pero non fai falta que me vaya tan lonxe. Nas democracias occidentais a corrupción dá moito que falar, porque hai unha opinión pública, uns medios que dun xeito máis ou menos obxectivo, máis ou menos afín a un determinado partido, informan aos cidadáns da corruptela que hai ao seu redor. Tamén é certo que estas corruptelas non sempre pasan aos políticos a factura que deberían. No caso do Estado español, isto pode deberse á desconfianza do cidadán no político. Hai unha especie de deterioro da vida política que se veu moi incrementada polo franquismo, que era un réxime especialmente corrupto. Por tanto, o cidadán non cree que o político poda servilo de xeito desinteresado, sempre pensa que vai ter que devolver algo. Tamén é certo que sería moi perigoso relacionar a corrupción con un estado meramente cultural, porque as causas non hai que buscalas nunha mala cultura ou nunha falta de regulación. Haina que buscar na politización das institucións públicas. As administracións máis proclives a caer na corrupción son aquelas que teñen un maior número de empregados que deben o seu cargo a un nomeamento político. E aquí sí que hai un contraste significativo entre o Estado español e as democracias escandinavas na que a corrupción é moi baixa. Por que? Porque pode haber unha cidade na que centos de persoas teñen un salario que depende de que o partido X gañe ou non as eleccións. Isto enlaza coa idea que xa mencionei de que a política hai que estar nela por interese e non por servir a unha comunidade. Ademais, isto provoca a súa vez que existe toda unha cadea de persoas que están dispostas a non denunciar unha serie de actos ilícitos en favor dese obxectivo de gañar as eleccións. Precisamente, isto tamén enlaza coa tentación do financiamento ilegal, de tratos de favor a cambio deses cartos para gañar as eleccións. A min o panorama lembrame un pouco a Gangs of New York, onde o goberno dunha cidade estaba completamente capturado por redes clientelares, por non decir casi criminales. Uns anos despois, a corrupción descendía grazas a que se facían certas reformas institucionais, como pasar dun goberno strong mayor, que era un tipo de goberno no que predomina no Estado español, no que unha persoa e a súa corporación teñen moitísimo poder, polo denominado city manager, que inclúe mecanismos que reducen o grado de dependencia política. Precisamente o city manager ou algunha variante foron adoptados nas administracións locais deses países europeos nos que a transparencia sí que é todo un adaliz. Por que? Porque hai un directivo profesional que xestiona a organización administrativa ou ben porque hai que facer amplos pactos con outras forzas políticas. En definitiva, que a continuidade da función pública debe ser polo mérito e non por afinidades políticas. E tamén que son sociedades socialdemócratas relativamente homoxéneas nas que non se tolera que ninguén saque vantaxe por nada que non sea o seu propio mérito. Polo tanto, non se malgasta en políticas públicas, non se malgasta no estado do benestar, senón en malos políticos ou, máis ben, en institucións erróneas que permiten a estes políticos tecer as súas redes caciquís.
E falando de cidadáns, que somos os que temos que loitar contra eso, é certo que hai unha microcorrupción ou corrupción inconsciente, non? Unha especie de dobre moral que ven dicindo isto de a min a corrupción preocúpame mentras que non me perxudica a nivel persoal. É dicir, está mal que un político roube, pero todos alardeamos ou en algunha ocasión de ter evadido algún imposto. Por lo tanto, isto crea unha dinámica moi perversa, porque a microcorrupción sempre vai aparellada da macrocorrupción. Por lo tanto, mudar o rumbo é posible, pero debe haber unha forte implicación dos axentes sociais. Suecia pasou de ser un país pobre a un país altamente industrializado, baseándose sobre todo en 3 patas. Inversión en educación, o espírito emprendedor e unha burocracia moi eficaz, que, por certo, son 3 patas moi relacionadas entre sí, e unha burocracia totalmente desprovista de corrupción. Tomás Moro dicía que se a honra fose rentable, todos seríamos honorables, e que en realidade sí que é rentable. Só hai que inculcalo e practicalo. Bueno, Alba, que che parece esa reflexión que nos deixaba Sara Torreiro? Ben, hai cousas nas que coincido, outras nas que menos. Eu creo que hai elementos dos que lanzaba ela o debate. Por exemplo, o tema da propio emprego público que son de interese. Efectivamente, temos un modelo de administración donde, sobre todo nos últimos anos, se deu unha marcha atrás no sentido de que os cargos, digamos, de niveis máis elevados cada vez son máis de nomeamento político. Durante o bipartito houbera un cambio no sentido de que, cando menos, as subdireccións xerais foran cargos técnicos de designación, digamos, política, pero en todo caso con unha garantía de que foran empregados públicos e con, digamos, unha trayectoria en uns determinados niveis de administración. Eso se está dando marcha atrás. Eu creo que é unha reflexión de interese. Eu creo que o modelo de función pública determina a mobilidade ou inamobilidade dos empregados públicos, determina a maior facilidade de someterse a corruptelas ou non. Efectivamente, a garantía da inamobilidade é unha garantía frente tamén a ese tipo de corrupción. Eu creo que hai outros debates tamén que hai que introducir, como son, por exemplo, os relacionados ca normativa de contratación pública. É dicir, que eu creo que unha boa parte dos problemas de corrupción veñen dados por unha inaplicación das normas de contratación pública ou por deficiencias nesas normas. É dicir, que haxa contratos, como estamos vendo estes días, no ámbito da sanidade, onde se pretendan facer adxudicacións de máis de 100 millóns de pesetas, ou de euros, con contratos negociados sin publicidade, son elementos que claramente chaman a corrupción. É dicir, chaman ao amaño, chaman ao coñecemento previo, e alguén tan pouco sospeitoso como a Comisión Nacional da Competencia publicaba hai 15 días un informe sobre o tema da sanidade que é bastante significativo, e decía que no proceso de privatización sanitaria que se estaba vivindo en moitos sitios, en concreto no de Madrid, o escaso tempo para licitar o, digamos, facer lotes grandes nas ofertas e outras, a falta de controis posteriores de calidade, son elementos que favorecen a corrupción e o amaño nos contratos. Entón, eu creo que hai ámbitos onde se pode incidir para reducir a corrupción. Efectivamente, hai corrupción na sociedade, pero hai moito camiño por andar, e o propio camiño da transparencia, onde Suecia nos leva 100 anos de adianto. Moitísimo adianto. Felipe? Eu creo que non é unha crítica exactamente ao que dixera Torreiro, senón intentar ampliar un pouco máis o marco. Eu creo que non se pode falar da corrupción, o que non é aceitado por nós falar da corrupción da política, sen falar da corrupción da economía e das relacións dos canais que intercomunican as dúas esferas. Nese sentido, creo que no Estado español e a política galega, lamentablemente, é debedora dese seguidismo con respecto á cultura política española, do modo xeral. No Estado español, os movimentos de regeneración democrática que houbo, que coincidiron basicamente coas dúas repúblicas, foron os dous efémeros, non chegaron a triunfar e consolidarse, todos sabemos perfectamente como foi esa historia, e carecemos desa cultura de profunda arraigame democrática que se aconteceu, que se deu en outros lugares, fundamentalmente na maioría da Europa, para que miramos como exemplos máis desenvolvidos, a partir da Ilustración, mediante unha sustitución de elites máis ou menos pacífica ou máis ou menos revolucionaria, como o caso de Francia no ano 1789, bueno, a partir do ano 1789 realmente. Eses procesos non aconteceron no Estado español. Galicia comeza a poñerse na modernidade política a partir do século XIX,
pero esa modernización política de Galicia nunca consegue entroncar coa modernización política do Estado, excepto nese breve período da Primeira República e posteriormente a Segunda República, momentos moi conflictivos, en que a confusión predominaba no ambiente político, en que non había unha posibilidade de síntese, e os movimentos reformadores ou regeneradores sempre foron derrotados neses momentos históricos. Entón, é lóxico que tanto na política se cultiven as amizades coa economía, é lóxico dentro desa tradición nefasta, non estou justificando. Tipos énfase na cuestión cultural, digamos. Exactamente, como que tamén desde o ámbito da empresa moitas veces se pretenda vivir do diñeiro público, e sabemos que os partidos teñen unha necesidade de financiamento fundamentalmente por un sistema de campañas electorais con uns gastos desproporcionados, insostible, e iso fai que desde as administracións públicas sexa casi sistemático, independentemente moitas veces de cores políticas, que se utilice pois eses recursos como maneira de financiar o partido. Entón, aí xa temos as interfaces creadas ou atallamos o modelo de relacionamento da esfera política coa esfera económica ou senón por moitas medidas que se implementen xurídicamente, como as que propoña Alba, por exemplo, teremos unha diagnose moi correcta do problema que temos, pero non daremos encontrar solucións para atallalo. Antón, unha cuestión cultural, unha cuestión de leis, de como está a arquitectura, funcionarios, como dicía Alba, pois que dependen dos partidos políticos en niveis altos, como ves ti? É un pouco de todo, pero basicamente é estrutural. Eu comparto boa parte das reflexións que fai Sara, e compartiría o 100% se fose unha cuestión dun sistema imperfecto ao que hai que modificarlle unha serie de aspectos mellorables, pero en realidade eu boto en falta o análise estrutural, onde a denuncia de que estamos nun sistema podre de arriba a baixo, como o Estado español. Cando estamos falando de cuestións de emprego público, non se nos olvida de analizar as grandes fontes de corrupción neste país, o sector eléctrico, o sector das grandes constructoras, que son os que realmente están diseñando as grandes líneas das políticas, e a partir de aí... Co propio caso de Gürtel estamos vendo, non? Como eran os empresarios da construcción os que financiaban supostamente, non? Ese sistema. A xusticia está tocada, os dous partidos no Estado mayoritarios sirven a eses mesmos intereses, existen as famosas portas giratorias, polo tanto, é unha cuestión moito máis profunda, non? Tamén hai cuestións evidentemente culturais no noso país, en Galicia, que veñen de atrás, que tamén evidentemente influen, non? Pero boto en falta esa parte, non? De análise que eu creo que é certa, que é unha crise total do réxime actual. En todo caso, eu creo que tamén hai un elemento que falta, e é que nos últimos tempos eu creo que o proceso que se está vivindo de recentralización tamén ten que ver con isto. É dicir, no fondo, o proceso autonómico para os grandes intereses económicos supón unha ameaza a gobernar, digamos, dunha forma moito máis blanca que gobernar a través do BOE. Entón, os grandes intereses empresariais, na medida en que haxa un desmembramento do poder e 17 núcleos de decisión, perden moita capacidade de incidencia. Sobre todo en momentos de crise. Claro, é dicir, que o palco do Bernabéu pode gobernar na medida en que todos os grandes contratos se adxudiquen desde Madrid. Se unha parte deses grandes contratos se adxudican en Barcelona, en Santiago, etc., hai unha menor capacidade de incidencia, que hai dos grandes grupos e lobes de empresariais, e entón, eu creo que nos últimos tempos tamén estamos vendo unha recentralización a golpe, digamos, de talonario, é dicir, a golpe de intereses económicos. Saía ahora recentemente unha páxina doble plana no ABC explicándonos o maravilloso que era Madrid, incluso porque tiña ópera, non? Pero, en certo modo, sí, tiña unha escena musical comparable ás da Berlín e a non sei que outros sitios, pero ese tipo de planas nos xornais madrileños defendendo, digamos, que Madrid sigue sendo unha gran potencia pese aos datos da T4, pese a outras cuestións, no fondo é temos que seguir gobernando e que non se nos desmanden por aquí ao redor, polo tanto, hai que recentralizar para controlar da forma blanca, a través do BOE, non? Unha concordancia con Alba e un matiz, non? Sin chegar a ser unha contradición. Por un lado, a concordancia é verdade, que hai unha recentralización da corrupción, vamos dicirlo así, non? Porque iso responde a ese momento de contracción
dos recursos públicos, non? Da capacidade de adxudicar recursos públicos á esfera privada e, por tanto, a competencia é máis feroz. Pero, por outro lado, o matiz sería necesitamos unha cultura tamén no país de transparencia, de loita contra a corrupción, que aínda non temos, ou que, polo menos, non está instaurada, nin institucionalmente, nin tampouco socialmente, que se cadra é o máis preocupante, non? Para que despois iso cristalice en algún tipo de fórmula xurídica con amplo apoio social, non? E que permaneza, que sexa duradora no tempo, independentemente de avatares políticos, pois máis ou menos conxunturais, non? Ou sexa, a mí preocuparíame que vísemos a corrupción únicamente como un problema que ven de fora. É verdade que hai unha grande corrupción de grupos de poder a nivel estatal, e é verdade que algún día teremos que empezar a falar, si cada non tanto aquí, pero si necesitarán empezar a falar en outras latitudes, de que o grave problema territorial de España se chama Madrid, non se chama Cataluña, nin Euskadi, nin Galicia, chamase Madrid. O grande problema territorial de España é o sumidoiro dos recursos, é o sanguesuga dos recursos, é o que evita que en todo o seu entorno, e falamos de centos de kilómetros, haxa núcleos de desenvolvemento que sí existen nas chamadas nacións periféricas, tanto nas máis recoñecidas como nas de segunda fila. Por eso o problema de Cataluña non ten solución, porque Madrid non se pode permitir darlle solución ao de Cataluña. Entrando un poquinho aquí, entón, como vedes a proposta de Ignacio González? É seguir avanzando esta proposta de cambio na financiación, é seguir avanzando en seguir chupando esos recursos? Eu aí estou moi na liña do que dicía Antón antes. Eu creo que é unha maneira de intentar legitimar un estado de cousas que non se pode maquillar. Sí se pode maquillar, pero a opinión pública, evidentemente, non vai engolir ese tipo de maquillaxe. E cando falo de opinión pública, non me refiro a persoas que poden estar nun posicionamento máis crítico, como moitas persoas que estamos hoxe aquí nesta mesa, sino incluso a boa parte do corpo electoral que habitualmente vota os partidos centrais do sistema, PP, PSOE, non van crer calquera cousa que se intenten vender. Entón, unha reforma do financiamento que non cuestione as bases do financiamento autonómico e na que as contas non cadren, non van cadrar, porque unha aposta que se satisfaga a todos, que se satisfaga a Cataluña, a Madrid, que mellore as condicións do cupo vasco, e que non faga que a maioría dos baróns territoriais do PP, que son os que teñen o poder autonómico casi unanimemente, quitando Andalucía, Asturias e Aragón, non? Pois é un encaixe de bolillos complicadísimo. Entón, creo que é inviable, por un lado, políticamente, porque non van conseguir encaixar todas esas reivindicacións objetivamente opostas, e, sobre todo, financieramente. Se vivísemos tempos de bonanza, podería serse generoso con todos. Ao ser tempos de contracción de recursos públicos, iso é así, independentemente de que podamos falar que a crise é unha estafa, pero os gobernos non teñen recursos, na medida que os tiñan, non van poder abrir a man para conseguirlo. Creo que ese tipo de propostas chega tarde. Xa houve unha vía, non? Fai anos de tentar de mudar a financiación e as condicións en Cataluña e en Euskadi. Esa vía foi rechazada polo Partido Popular dun xeito moi pouco democrático, non? Rescatando un pouco de antes, con respecto á recentralización, evidentemente, canto máis se separa o poder de abaixo da xente, maior facilidade para a corrupción. Pero nunha autonomía, nun país, pode reproducirse igualmente si a democracia non é plena, non? Si non hai eses mecanismos, e aí tamén os medios de comunicación e a calidade dos medios de comunicación deste país, pois ten moito que decir coa tolerancia, coa corrupción, non? Eu creo que o proceso que está a vivir no Estado español, en Cataluña, en Euskadi, eu creo que non ten unha saída de cosmética, de pequenos cambios, de ninguna maneira. Non vai a ser unha cuestión que requiera un proceso novo constituinte moito máis profundo. Fixadevos que comezamos falando de corrupción e case xa nos pisamos o seguinte bloque, no que íamos falar da cuestión territorial. Pois é iso imos, agora vai estar con nós Vítor Vaqueiro. Bueno, pois para analizar o que está dando de si o debate territorial, recentemente no noso país vende nacer unha iniciativa, Galiza pola soberanía. Está hoxe con nós Vítor Vaqueiro. Moi boa noite, Vítor. Moi boa noite. Contanos, Vítor, por que nace Galiza pola soberanía? É evidente, neste programa vimos falando, que estamos nun momento político importante a nivel do Estado español, onde están abrindo debates soberanistas, pero por que agora no noso país? Eu casi diría que por que non naceu antes,
Ben, eu penso que nace pola necesidade de articular diferentes forzas, e cando digo forzas, non digo forzas políticas, senón forzas que existen na sociedade e que de alguna maneira ven a necesidade de formular unha nova proposta desde o país e unha nova proposta, en definitiva, de autorresponsabilizar o país do seu propio futuro. Esencialmente, eu creo que esa... Non estaba autorresponsabilizado, logo ou faltaban mans. Seguramente faltaban mans e seguramente faltaban vontades. Probablemente este paso, do meu punto de vista, se tiña que ter dado hai moito tempo, pero pois cando se dá agora, pois por algo será. Imagínome que ao mellor, como normalmente se di, non estaban as condicións dadas. Eu penso que as condicións obxectivas están dadas desde hai moito tempo. O que pasa é que unha cousa son as condicións obxectivas e outra cousa as subxectivas. E en ese sentido, pois eu benvido sexa, eu realmente levaba moitos anos agardando por esta iniciativa e en definitiva, pois já digo, me parece interesante que apareza hoxe. O pasado día 12 de outubro facíades unha acción, non? Despois de que foi a presentación de Galicia pola soberanía en varias cidades, coordinado, contanos un poquinho cal era o obxectivo desa acción. Imos ver... Acompañado dun vídeo, esas cousas. Sí, de alguna maneira, pois era visibilizar esa alternativa. Hai que darse de conta que eso nace formalmente o 4 de maio. Aí ábrese un proceso no que se escolle unha xestora que, en certa medida, traballa esencialmente na confección dun documento base, non? Esa especie de manifesto. O acto de presentación é no mes de xullo. E verdadeiramente a min resultame difícil falar deste tema pola simple razón que é algo que se está fabricando diariamente, é algo que aí hai traballando xente, o que é a coordenadora, pois que moitas delas ni sequera nos coñecíamos e que, pois como calquera maquinaria, non resulta fácil poñela a camiñar, entón, pois as pezas teñen que ir engrasando e tal. Entón, pois, digamos, desde a máis profunda humildade, o día 12 de outubro, o único que se pretendía, pois, era visibilizar isto, non? E como verdadeiramente, pois tamén hai que dicilo, pois estamos arrancando, digamos, as forzas son limitadas, pois en certa medida, o que xa digo, o que se intentaba era visualizar eso a través das 7 cidades. Despois, pois aconteceu que houbo concentracións deste tipo en outras vilas, digamos, cabeceiras de comarcas, pero nos, esencialmente, xa digo, era visibilizar e, por decirlo de alguna maneira simple, pois socializar esa idea de soberanía no país. Se te parece, Víctor, imos ver un anaquiño dese vídeo e continuamos. Se cantas, faremos festiña por dentro, festiña por fora, festiña por dentro, festiña por fora. As vilas e aldeas mobilizáronse para ese vídeo. Falabas aí un anaquiño que a iniciativa está fabricando. Con que obxectivos vedes a medio plazo na iniciativa? A medio prazo? Pois, home, a medio prazo acumular forzas, a longo prazo, que isto do longo prazo e o curto prazo nunca se sabe. A longo prazo, pois, a consecución do que no seu manifesto fundacional isto propón, a creación dun Estado galego, unha República Galega. Eso sería, digamos, a longo prazo. E a medio prazo, pois, facer o camiño en prol dese objetivo. Opinións da mesa sobre a cuestión, preguntas? Preguntas, non, quizá opinións, eu creo que... Sí, a cuestión, eu creo que era un debate que efectivamente foi adiado socialmente e que compre facelo, é dicir, aquelas persoas que reivindican que Galicia é unha nación, eu creo que teñen que tamén buscar que ese debate penetre na sociedade. Eu creo que un pouco, supoño que, digamos, o obxectivo de Galicia para a soberanía é que ese debate penetre. Temos, eu creo que hai moito camiño por facer e eu creo que hai que visualizalo dunha forma pedagóxica e levada, digamos, aos intereses diarios da sociedade, que eu creo que non está despegada deles. Normalmente,
os intentos de ridiculizar ese debate se levan, digamos, a extremos e a intentar alonxalo do que o debate social e o debate da vida diaria, é dicir, que soberanía é que Ferrol poda decidir sobre o seu futuro e sobre o sector naval, soberanía é poder decidir sobre o noso sector bancario e o desmantelamento de Nova Galicia Banco, ou soberanía ou incluso unha traslación de poder decidir sobre nos mesmos era hai unha semana que o Estado stalle reclamando a devolución de bolsas por non cumprir os criterios extravagantes e exagerados académicos a todos os estudantes universitarios, e o País Vasco non o está facendo porque xestiona o sistema de bolsas. Entón, levar isto, decir, este debate, trasladalo con cuestións concretas, eu creo que é necesario, a mí me parece que é unha boa iniciativa e eu confío en que Galicia pola Soberanía nos próximos tempos acometa ese traballo, de espallalo e achegalo á xente. Eu concordo en que me parece positivo que se abre este debate que estivo adiado probablemente durante demasiado tempo, dicía o propio Víctor Vaqueiro, por que non surxiu antes? Sería unha boa pregunta. Creo que é positivo para calquera sociedade que se faga este tipo de preguntas e de debates serios e serenos. Eu que se rogaría non só a Galiza pola Soberanía, sino a todas as forzas sociais políticas que comparten o soberanismo dunha maneira máis ampla, pois o aprofundamento do autogoberno, porque no fondo son todo pasos dun mesmo proceso, sería que abordemos un reto que temos pendente, que facelo non só desde coordenadas ideolóxicas, que son necesarias, por suposto, moi respetables, sino tamén con datos, con estudos, o sea, que nos ponemos a facer papers, vale? Que nos ponemos a publicar libros, a ler o que se está facendo en outros lugares, a intentar entender a nosa realidade con outra perspectiva para poder explicar ya a xente. E cando digo a xente me refiro ao común da xente, pero tamén me refiro a colectivos socialmente organizados que non teñen por que ser soberanistas, pero que sí poden recibir con agrado un discurso ben articulado de como este segmento social, independentemente xa digo de que colectivos sociais ou partidarios o apoien, como este segmento social que o impulsa o proceso de toma de conciencia sobre a necesidade de soberanía vería ese país, que deseño temos na cabeza, que ferramentas pretendemos construir, que se vexa que é un país posible, que non é só un país de uns soñadores, que sí, que pode ser unha cosa moi romántica, pero que despois é fácil desmontar, non? E nese sentido, varias consideracións moi breves. Eu vexo que o discurso do PP, despois falamos do debate do Estado da Nación, pero basicamente a réplica de Feijóo a Jorquera, foi nese sentido, non? De desmontar o discurso soberanista, foi eficiente. Feijóo, desde o meu punto de vista, nese sentido, cando les recordou que non son os socios soberanistas do BNG os que van defender os intereses de Galicia, iso é unha mensaxe que cala, que calla na sociedade. Pode ser hipócrita ou non, podemos ter a nosa visión, pero é unha mensaxe eficiente. E, por outro lado, o PP está conseguindo unha cousa importante. Digo o PP non porque teña responsabilidade exclusiva, sino porque é o vector principal sobre o que xira isto. Esta mensaxe de que o da soberanía é un debate que non se debe dar. A mí parece moi negativo iso democráticamente. Todos os debates deben darse, independentemente de que sabemos que vai haber xente que argumente en contra e temos que respetalo, por suposto, non? Pero que é situar o debate da soberanía como un debate alleo a Galicia. De feito, Feijóo outro día plantexaba como un mimetismo con Cataluña. Como cousa de cataláns, cousa de vascos, pero que aquí non interesa e lamentablemente non lle falta unha parte de razón. Non sei se entendes o que quero dicir, non quero pasarme de hipercrítico, pero non lle falta unha parte de razón. E a última cousa xa, porque non quero monopolizar, que é unha crítica cordial a Galiza pola soberanía, non tanto a Galiza pola soberanía, sino ao proceso do que surxe. Por que non surxiu antes? Eu creo que unha parte da resposta, aínda que Víctor e outras moitas persoas que aí colaboran non sexan responsables, é porque antes non houve un impulso político, non houve ningún actor político relevante disposto a apostar por isto, e agora hai un actor político relevante que é o BNG, é obvio, non? Iso condiciona, en certa medida, a propia configuración de Galiza pola soberanía. E a última cousa que quero dicir, troncando con isto, todo o proceso de construción nacional, de soberanía, independentismo, que se queira dicir, até onde se queira chegar, necesita ser transversal.
Eu creo que hoxe falta aínda, sei que son os primeiros pasos, por iso é unha crítica pois, constructiva e cordial, pero creo que falta moita transversalidade aínda. É un proxecto demasiado connotado, non? En determinadas coordinadas ideolóxicas, que xa digo... En que sentido? Pois nun sentido de que inclúe só nacionalistas, prácticamente, cando un proxecto de soberanía non ten por que incluir só nacionalistas. En Cataluña estamos lo vendo, hai persoas que van votar a favor da independencia e que non se consideran nacionalistas en absoluto. Incluso que teñen unha identidade española, non? Outro día vi un O vídeo onde vídeo salía de xente que se definía como en español. que ademais é unha especie de sorpresa, non? Sí, sí. Desde logo aquí non estamos acostumados. Primeiros argumentos que parece que vai a acabar adoptando discursos de Ciudadanos, non? E finalmente adopta o discurso de Esquerra, non? E tamén nun sentido, na escala esquerda-dereita está moi escalada na esquerda, é algo que a min personalmente non me causa demasiados traumas, pero que non reflecte o conxunto da diversidade social. Víctor, a ver, por alusións ou por cuestións que saíron de Galicia pola soberanía, despois vamos con Antón. Ben, intentando responder brevemente todas as cuestións que plantea Filipe, que son de fondo. Primeiro, o dos estudos. Eu estou totalmente de acordo, é dicir, cando ti actúas nun determinado sentido, tens que argumentar, non é só a ideoloxía, aínda que a ideoloxía é potente, pero hai algo que, digamos, hai unha serie de campos que hai que tratar e aportar as respectivas solucións. Nese sentido, nós imos intentar facer isto, non? É dicir, por decirlo de alguma maneira, que suporía coller nas nosas mans non só o factor económico, e a min que conste que me parece importante o factor económico, pero tampouco primar excepcionalmente o factor económico. Quero dicir con isto que hai outros factores como son o factor da identidade, como son o factor da dignidade, como son factores, xa digo, e non son esencialistas, é dicir, eu non son Murguía, nin risco no seu defensa, digamos, da esencia da nación ou deses, incluso esa refolada que podíamos chamar de vento racista que aparece en algún deles, non? Pero, de todas maneiras, penso que, en gran medida, probablemente, as persoas que estamos, ou unha parte das persoas, non sei quen, obviamente, que estamos ao redor desta mesa, pois sexamos independentistas. E eu, desde logo, non cheguei ao independentismo, e cheguei hai moitos anos, non cheguei a base dunha cuestión, por decirlo así, económica. Nunca me planteei a cuestión de decir, bueno, eu vou ser independentista porque vivo mellor. Non, é dicir, esencialmente porque creo que é unha cuestión xusta. Podo facerche unha pregunta así, no momento, improvisando? Falases de independentismo. A min dá a impresión de que o soberanismo é un concepto que xa está empezando a declinar ali onde surxiu dentro do Estado español, que é Euskadi, e está sendo sustituído cada vez con máis forza por independentismo, aínda que noutro territorio, pero con máis similitudes co proceso de construcción nacional de Euskadi, que é Cataluña. Non sería máis simple explicar o independentismo que unha idea clara, que explicar o soberanismo, que é un concepto moito máis abstracto e con múltiplas ramificacións posibles? Sí, seguramente sí. É dicir, eu penso que, en definitiva, eu declárome sempre como independentista. Agora, que ocorre? Que, de alguna maneira, pois aí a palabra soberanismo pois é por dúas cousas. Vou dar un dato, digamos, en un sentido e outro en outro. Por unha parte, ese termo de soberanismo, digamos, é o termo de consenso. Punto 1. E punto 2, seguramente, soberanismo, eu estou moi de acordo co que dis no sentido de que é moito máis claro, é dicir, cando a xente di independentismo, pois todo o mundo sabe a que nos estamos referindo. Entón, aí, digamos, xogamos con dúas ideas. Por unha parte, o valor simbólico da palabra, e efectivamente moito máis simbólico a palabra independencia que a palabra soberanía. O que ocorre é que, frente a eso, podemos argumentar outro discurso, que é España, digámoslo así, España é unha acción, digámoslo así, independente, pero non é soberana, porque sabemos que quen manda aquí é Angela Merkel. E quen di eso, pois di outros países. Entón, de alguna maneira, eu penso que eso no propio tempo vai decantar, é dicir, no sentido de que hai 4 ou 5 ideas que son dereito a decidir, dereito de autodeterminación, independencia, soberanía, que esa é a miña propia opinión.
e isto é estrictamente meu, que eu penso que debemos de intercalar e que debemos usar indistintamente. Hasta aí. Claro, porque que senón se contesto todo isto, pero non, bueno... Bueno, non te deixes cousas no tinteiro, que vayan saindo. Antón. Sí, eu non me quería saltar de bloque tampouco, pero o Sí. que decía Felipe, fago un inciso de Feijóo e das compañías ou amistades perigosas de Jorquera, dixo cando xa non tiña turno de réplica a Jorquera, senón debería decirle que os amigos de Jorquera en Euskal Herria son máis beneficios para Galicia que os amigos do Partido Popular, os socios do Partido Popular de Feijóo en Madrid. Ten bastante fácil en resposta, non? En canto á iniciativa de Galiza pola soberanía, un par de cuestións. Eu pertenzo a unha forza soberanista tamén, pero creo que non hai que descuidar os dous eixos, non? O eixo identitario e o eixo social, nestes momentos moito máis, porque os debates non xurden cando nós queremos que xurdan, senón que a veces se dan as condicións e a veces non se dan as condicións. Tamén hai que recordar que Cataluña non xurdiu en 2 días, non? Que leva moito tempo este proceso. E neste momento é indispensable ligar as dúas cuestións. E ligo tamén co que decía Víctor agora, que estou moi de acordo. A soberanía, pois, seguramente o proxecto independentista, además, sexa para ao día seguinte, pois, entregar a soberanía a Merkel, non? Ese non é a independencia, o soberanismo que nos entendemos. E, pois, por último, decir que a iniciativa terá un percorrido ou non tamén se é capaz de conseguir o que en principio se plantexa, que é integrar diversas pluralidades, porque o soberanismo neste país non é o mismo que fai uns anos. Existen diversas sensibilidades, por decirlo así, diversas correntes que deben de poder ter cabida aí. Se quería apuntar unha discrepancia, perdón, é moi rápido, con Antón, porque non unha discrepancia con Antón, se fose unha discrepancia con Antón, nin abriría a boca para dicilo, pero unha discrepancia con un pensamento moi habitual na esquerda deste país, sobre todo na esquerda nacionalista, na esquerda nacional, no sentido máis amplo, que é ligar permanentemente a cuestión da construcción nacional á liberación social, por dicirlo en termos máis ou menos clásicos, non? O eixo nacional co eixo social, queramos dicilo. Que nós, persoas de esquerda, e digo en plural porque creo que todas as persoas nesta mesa nos situamos nese espectro, non? Que nós, como persoas de esquerdas, defendamos que a construcción nacional se debe realizar para seguir exercer o goberno con uns determinados parámetros, non significa que se deba condicionar a priori o proceso de construcción nacional a que vai a sair o resultado que nos queremos. Isto sería algo así como a selección xenética de embrións, non? Cuidado, o fillo vamos ter que asumilo, non? Tanto se nos gusta como se non. Si despois resulta que eu son o pai e me separo, non? E quen queda co poder, digamos, sobre esa criatura nai, vou ter que asumilo. O sea, si goberna a dereita, porque democráticamente nese proceso de construcción nacional que se construiu segundo moitas das nosas bases, acaba decantándose para outro lado, deberíamos tamén ter unha marxe para aceptalo. Eu tamén en relación con esa expresión de Antón, eu tamén hai cuestións nas que discrepo. A mí me parece que o debate de soberanía non é un debate identitario, e en eso discrepo incluso radicalmente. Eu creo que é un debate democrático. E eu creo que se está formulando en todas as outras nacións do Estado como unha capacidade deses países de decidir sobre o seu futuro, e como di Filipe, con posibles distintos modelos sociais alternativos. Desde o meu punto de vista, a nosa, digamos, a decisión sobre os nosos asuntos de forma soberana sí que trae melloras para a maioría social. É dicir, poder decidir hoxe en día para Galicia claramente é unha aposta polo futuro de Galicia, e non decidir sobre nós mesmos nos está levando ao abismo que nos está levando, non? Entón, eu creo que é unha aposta pola maioría social, pero para min non é un debate en absoluto identitario. A identidade, efectivamente, pode manterse, a identidade no sentido dos signos máis asociados á nosa identidade, que pode ser a nosa lingua e a cultura,
efectivamente pode manterse máis, pero para min en absoluto o debate da soberanía neste momento, e eu creo que non se formula así en ningunha das outras nacións do Estado, é como un debate de manter esencias, digamos, románticas. É dicir, que a idea de soberanía podería englobar moito máis que o nacionalismo, digamos. Efectivamente, para min é un debate sobre tomar o futuro nas nosas mans e tomalo de forma democrática. Para iso, precisamente, necesitamos convencer a sociedade, e para iso eu creo que, efectivamente, Galicia se pola soberanía, eu creo que deu uns pasos para intentar que sexa unha iniciativa transversal en canto a xente que comprende. Que outra, digamos, que esa xente que non quere unirse a esa dinámica, pues terán que explicar, incluso determinadas organizacións, porque a mí me consta que houve convites para, porque eu creo que non é unha Galicia pola soberanía non se pretende unha plataforma partidaria, pretendese unha plataforma, digamos, cívica, cidadá, e nese sentido sería conveniente que toda a xente que di defender ese discurso que o faga e que se implique, e eu creo que para iso debe ter Galicia pola soberanía as portas abertas, desde logo. Agora, os preconceitos e as ataduras que se poidan ter en outros planos, eu creo que non se lle pode botar a culpa a Galicia pola soberanía, senón as decisións políticas que se toman de meterse en outras dinámicas, probablemente. Queres que faga un tuit? Un tuit porque toca a Víctor. Só uns matices. Primeiro, falaría de soberanías e de identidades. ISS, soberanías? Porque non existe só a soberanía nacional. Para que un proceso soberanista sexa completo, ten que integrar diferentes planos de soberanía. Ou se falase de outras soberanías, o pobo como suxeito, por sobre o seu exemplo. propio corpo. Claro, a soberanía popular, por suposto, ten que ser a base esencial de calquera proxecto democrático, pero a soberanía da muller sobre o seu propio corpo, a soberanía alimentaria, diso sabe moito Antón, por exemplo, que está aquí na mesa, a soberanía enerxética das nacións que pretendan ser donas do seu As diferentes destino. dimensións. Claro, as identidades, o sea, non son a identidade nacional, as identidades, e por último, identidade ou identidades, sí, democracia tamén, pero diría tamén benestar. Benestar. É absolutamente necesario incluir a dimensión do benestar en calquera proposta de futuro. Víctor. Fun eu. Víctor, dime. Sí, por unha parte, vamos ver, antes de nada quería dirixirme a algo que, digamos, a dereita utiliza de forma constante. Este debate non interesa a ninguén. Non é certo, non é certo. Digamos, si somos, eu que son de ciencias, si somos cuantitativos, polo menos en este momento xa lle está interesando a 400 persoas que asinaron ese documento. Pero de todas maneiras, sin ir á cuestión cuantitativa, con que lle interese a unha persoa, pode interesarlle a todo o mundo. Normalmente, estes debates, calquera tipo de debate que mudou a sociedade, cando se plantea, sempre interesa a pouca xente. E é lógico, porque un debate que de alguna maneira aporta ao novo, rompe esencialmente dous rexistros, o rexistro simbólico e o rexistro imaginario. Entón, históricamente nos vemos que así, nos hoxe diríamos que cando Rosa Parks se levanta, négase a levantar naquel bus de Alabama, iso interesaba a alguén. Que corrente social había a favor deso? Que corrente social había cando se organiza o movemento sufragista, que son 12 mulleres e que son tachadas pois de tolas, de enloquecidas, etc. Que corrente social había cando as nais da Praza de Maio, e hoxe eu penso que hai un certo consenso entre historiadoras e politólogos de que efectivamente elas son un elemento clave para a caída da ditadura militar argentina. Que consenso había? E que realmente eu penso que cando se denuncia o novo, pois ten unha inmensa garantía de contar co rexeitamento xeral. Falei desto, pero tamén podíamos ir a outros territorios, é dicir, que consenso social, eu digo, que necesidade, interesáballe a xente o común da xente, que Picasso pintara as señoritas de Aviñón, se eso era realmente unha ruptura, non? É dicir, interesáballe a xente en ese momento cando Galileo enuncia que por pouco lle costa o pescozo, e a Giordano Bruno, desde logo que lle costou. Quero dicir que realmente esa argumentación moi da dereita, dicir, isto non lle interesa a ninguén,
Pois depende, veremos isto que lle interesa, como lle interesa a xente dentro de 3 anos, e aventurando eso, e termino, decir esa frase que a min tanto me gusta e que cito de Mark Twain: facer prediccións é difícil, sobre todo as que se refiren ao futuro. Antón, para ir rematando. Sí, para ir rematando moi breve. Rosa Parks pasou á posteridade por ese xesto, pero seguramente houve moita Rosa Parks antes, só que Rosa Parks fixo nese momento e a partir de aí se desencadenou porque había unhas condicións que propiciaron os cambios posteriores, non? É un pouco decir que moitas veces hai debates que agroman cando se dan as condicións. A comparación dos embrións de Filipe non me parece máis a máis afortunada, posto que a un fillo sempre se lle quere, non? Pero na aposta política, eu, por exemplo, non estou disposto, eu creo que hai máis elementos que poden xogar para que os esforzos políticos vayan dirixidos hacia un tipo de loita que dé uns frutos ou outra. Por exemplo, eu non estou disposto a que o embrión que me salle sexa un Artur Mas, non? Na miña loita. Por lo tanto, sí que eu vexo os dous eixos. Eu non separei a soberanía e o dereito a decidir de Galicia das melloras sociais, ni moito menos, creo que ten moito que ver tamén. Eu en ningún momento critiquei a iniciativa de Galicia pola soberanía, nin tampouco as forzas políticas son soberanas para facer as súas políticas e dirixir os seus esforzos a donde crean máis oportuno en cada momento. Alba. En relación con esta última cuestión, efectivamente, imos ver, as condicións poden ser mellores ou peores para formular determinados debates, pero eu creo que aquelas persoas que podamos ter unha perspectiva transformadora da sociedade, o que non podemos é facer deixación dos debates, é dicir, non podemos, como mulleres, facer deixación dos nosos dereitos como mulleres na sociedade, non podemos, como persoas galegos falantes, facer deixación das nosas, digamos, conviccións nese sentido, porque a medida que vamos facendo deixación porque non hai condicións, efectivamente, para a miña filla e o meu fillo, as condicións como galego falantes na escola hoxendía non son as óptimas, pero fixeron unha aposta por iso e falan en galego en todos os momentos da súa vida. Entón, cada pequena renuncia que facemos a dar debates como persoas que defenden ao seu país e a súa nación e que esa nación é Galicia, porque hai outros debates máis urxentes, estamos sacando eses debates da esfera pública. Entón, eu creo que ese é o problema, é dicir, pensar que, si, hai outras urxencias, efectivamente hai moitas urxencias, pero unha forza transformadora ou persoas con pensamento transformador non poden priorizar debates, poden darlle atención a todos eles, e eu creo que somos, e precisamente eu creo que esa o mellor é a virtualidade de Galicia pola soberanía, é dicir, que a idea non é dedicarse á pelexa política, digamos, en primeira liña, sino construir discurso e crear conciencia social con esta cuestión. Entón, efectivamente, forzas políticas que poden ver representadas as súas ideas, hai moitas neste momento, ou hai, polo menos moitas, varias, que poderían ver sostidas parte do seu ideario en Galicia por a soberanía, pero iso non quita que si, digamos, o BNG este defendendo a xente das preferentes ou a Nova a través de Antón presenta unha iniciativa sobre a cuestión do agro, que eso, digamos, teña, digamos, sexa contradictorio co outro. É dicir, que os discursos son poliédricos e deben defenderse ese carácter poliédrico dos discursos, non? Sí, eu diría, nese sentido, ben, primeiro, Filipe, isto é certo que efectivamente hai varias soberanías e eu penso que eso está recollido no propio manifesto inicial, non? É dicir, digamos, aí está recollida a cuestión dos, digamos, o que ti apuntabas do benestar, pero están tamén recollidas a cuestión da soberanía alimentar, a cuestión da soberanía do punto de vista feminista, a soberanía do punto de vista do medioambientalismo e isto. E por outra parte, quería tamén
dicir, insistir en certa medida e insistir na cuestión, pero un pouco modificada do que dixen antes. É dicir, é o de adiar as cuestións. Eu penso que calquera proxecto transformador, e infelizmente temos exemplos na historia en ese sentido, calquera proxecto transformador debe de integrar desde o comenzo todos os elementos de transformación nel, porque despois, unha vez que bota a andar o proceso, é moi difícil integralos. Digo que, infelizmente, nós temos un exemplo que está na mente de todo o mundo que está ao redor desta mesa, e é que, mirade, nós imos mudar a sociedade, e unha vez que teñamos mudada a sociedade, o dereito das nacións á autodeterminación vaise poñer en marcha, e un proceso de liberación da muller vaise poñer en marcha, e hoxe, pois, cando se van cumplir casi 100 anos daquel acontecemento, exactamente 96, bueno, pois vemos que eso non era exactamente así, non? E por que? En gran medida, porque eso non estaba recollido ao principio. Entón, xa digo, eu penso que se quere levar a cabo un proceso transformador, todos os elementos que compoñen, que decía Filipe, é dicir, toda esa pluralidade de elementos que constitúen ese proceso emancipador deben de estar presentes, porque se non están presentes desde o primeiro momento, eu penso, e esa é a miña aposta subxectiva, isto que é difícil meterlos despois. E despois, o que decías ti, Antón, das cuestións obxectivas e subxectivas, pero isto non me quero meter aquí, realmente eu concibo a política de unha maneira diferente, fíxate. É dicir, eso que os marxistas chamaban, ou chamamos, non? Os que creemos que eso aínda é un método que ten algunhas cousas válidas para funcionar, as condicións obxectivas, eu penso que cada vez máis a política se afortala nunha decisión subxectiva e, sobre todo, nese aspecto, nunha decisión. É dicir, no asunto de que poderíamos resumir en 3 fases. É dicir, unha delimitación de obxectivos, unha decisión, unha determinación e unha confianza, sobre todo eso, e unha confianza infinita nas propias forzas. E así é como... Si, só unha cousiña. Non se trata nin falei de adiar debates, non estou falando deso, estou facendo unha pequena reflexión de que do éxito, do momento, non de que haxa que deixar de permanecer sentado no asento do autobús, que claro que hai que seguir pelexando nese ámbito. É unha reflexión tamén porque, pois falamos de Cataluña, se está plantexando a cuestión independentista e soberanista como a solución máxica para todos os problemas de Cataluña. Non quería deixar encima da mesa que neste momento hai 2 cuestións que non se poden desligar da loita política desde o noso punto de vista. Para rematar, Víctor, cal é o seguinte paso de Galicia pola soberanía? Cal é a seguinte acción, Pois a seguinte acción será o día 16 de novembro en Lugo, cúmprense exactamente 18, cantos ven sendo 95 anos da Asamblea Nacionalista de Lugo, e, de alguna maneira, nos entroncando aí con esa tradición, con algo que nos parece importante, porque aí, digamos, é a primeira vez que se formula é dicir, que forzas políticas formulan esa idea de nacionalismo, superando anteriores definicións como regionalismo, provincialismo, etc., e ir, xa digo, celebrar un acto ali, eso non o temos aínda ben perfilado, no que se, de alguna maneira, no que se intente establecer unha especie de conexión co pasado, porque, en definitiva, nós somos un pouco, salvando os 95 anos, que non é pouco, somos un pouco eso, non? É dicir, un movimento que intenta ser transversal, un movimento no que hai moitísima xente, e o meu caso claramente, de persoa independente, sin militancia en ninguna forza política, e, de alguna maneira, enganchar con ese movimento que foi transversal, que por unha parte foi a primeira formulación do nacionalismo e que contempla, por decirlo así, a Galicia como un país con proxección e, ademais, con toda esa como diría eu, con toda esa faceta que xerou despois o contexto da xeración nos, é dicir, con unha vontade europeísta e este tipo de cousas. Aceptades as sugestións? Claro, non todo porque aceptamos, non. Filipe, que temos que... Sugestión despois facede o que querade con ela. Por que non un novo xantar de conso moi amplo, moi plural, moi transversal? Bueno, estamos en eso. De acordo. Pois, moitas gracias por estar aquí, Víctor. E seguiremos atentos a esa actividade de Galicia pola soberanía. Obrigado. Pois nesta reta final imos estrear esa nova sección con Víctor Giadas. Moi boas noites, Víctor. Boas noites.
Contanos, en que vai consistir a túa sección? Bueno, veño cunha pequena mostra aos chíos tanto das redes sociais galegas como das redes sociais de outras partes do Estado español como mostra do acontecer básico do que pasa no Estado español e sencillamente na Galiza. E empezo co 12 de outubro, pero non nin coa manifestación que houve en Cataluña do españolismo, nin coa acción sorpresa de Galiza pola soberanía. Vou falar dunha mani que houve en Bilbao contra o tema da LOMCE, lei que naceu morta xa polo que parece, e empezo cun chío da dereita, que é unha das cousas que máis me encanta ler e das que disfruto totalmente. E é un rapaz que se chama Daniel Lacalle, que fala que nomea a la sexta e multitudinaria manifestación en Bilbao contra a lei Wert. 10.000 personas asistieron e contrapón población de Bilbao 351.629 habitantes. E en contraposición teño outro chío dun rapaz que se chama Xavier March, catalán el, que xa fala da manifestación do 12 de outubro en Cataluña e di que se a concentración de Barcelona do 12 de outubro asistiron 160.000 persoas. Iso quere dicir que agora hai uns 7.400.000 persoas que son maioría silenciosa. E non sei que opinan as contertulias aquí. Bueno, isto das maiorías silenciosas dá para moitas análises, non? Últimamente, sí. Cambian cada semana as maiorías silenciosas esas, non, do PP. Sí. Sendo maiorías silenciosas, dá vontade de non pronunciarse sobre elas, pero, bueno, en calquera caso... Sobre todo cando se mostran non silenciosas e cando nos lembran as silenciosas. Que as maiorías silenciosas do PP son neste intre 47 millóns, polo que parece, ou así diga a campaña do PP catalán. Do PP catalán, sí. E que máis, Vítor? Aproximadamente traio eso, e despois do 12 de outubro tamén traio algo sobre o tema de Galiza pola soberanía, que parece ser que coa acción sorpresa que fixeron nas 7 cidades do país, crearon unha situación de un pouco de incomodo coa xente do orde, como di Adrián Dios nun chío seu, di que a seguridade da catedral mandoulle ir a tocar los cojones a outra parte, por decirlo de algún xeito. E despois tamén outras cousas que incomoda a Galiza pola soberanía, polo que parece, ou polo que din nas redes sociais galegas, e os medios de comunicación, como xa di VFS, que non ten nome, non sei como é, e que di que a medida do acerto das iniciativas como Galiza pola soberanía é como desaparecen absolutamente xornais como La Voz de Galicia, aproximadamente. Eu non sei, pregunto as contertulias se pensan que esta acción incomoda tanto como parece ou é só as redes sociais as que demostran éxito. A ver, o papel de La Voz. Bueno, porque o dixo Vítor. Home, co papel de La Voz son moi crítico e nunca escondín. Pero en calquera caso creo que aí, máis que cuestionar a liña editorial de La Voz, o que teríamos que pedir é unha relación saudable entre medios de comunicación e poder público, non? E canto que dicías da catedral, a min preocúpame que a chegada do Papa Francisco relaxe até tal punto a maneira de falar dos representantes da Igrexa como para chegar a ese nivel de linguaxar tan vulgar con persoas que estaban simplemente exercendo un dereito cívico pacíficamente. Deberon ler a carta do electricista do Códice Calistino. Seguramente. Se inspiraron. Inspiráronse aí. Estaba pensando o mismo, digo, que non vengáis a pegar os cojones que bastante temos que facer. Bon, outros temas que trouxen é o tema do debate do Estado-Nación que está decorrendo da semana anterior, e hai moitas reaccións ao tema do discurso de Feijóo como a de Xavier Pérez Iglesias, que comenta que Feijóo vai poñer colantes de Galicia calidade, as gradas baleiras dos estaleiros, os barcos despedazados e o agro desertizado. E en teoría Feijóo pretende relanzar Galicia calidade, vendo como está a marca España, vendo como está Galicia calidade, non sei onde a quere lanzar, non sei se a querrá lanzar a Lúa, ao abismo, a la muerte, non sei. E despois outras cousas que tamén comenta as redes sociais galegas sobre o tema da marca de Galicia calidade, pregunta Fernando Tawil, di que nun dos chíos di que Galicia calidade son as 10 concelleiras do PP de Compostela imputadas ou non. Sí, isto de Compostela, madre mía, 10 de 13. Eu lín unha mellor que era que iban pa bingo. Que era cantar en liña que iban pa bingo. Sempre que sai un goberno se di que hai que darlle por parte da oposición 100 días de cortesía. Pero este foi a primeira vez na historia que o propio goberno non se diu 100 días de cortesía. Empezaron a corromperse desde o primeiro, o sea... A mí, Feijóo, deixoume absolutamente espantado, agora que falamos así de unha maneira máis relaxada, co tema de Galicia calidade,
e a facilidade para abrir novas empresas. Agora en 15 días vas poder estar xa coa tua empresa montada. E eu digo, pero onde están os valentes dispostos a abrir novas empresas? Por que non nos preocupamos de que non pechen as que xa existen, non? Con todos as consecuencias engadidas que iso trae detrás sobre emprego, non? Máis carencias sociais. E, bueno, agora, pois unha empresa e ponense a pegatina de Galicia Calidade. Vale, pois moi ben. E algo que me sorprendeu que non sale nos chíos é que dixo que a esperanza de vida eran 100 anos e non entendín nada. Sí, para que estaban nacendo agora que era máis alá de 100 anos. Non sei que estadísticas manexa porque realmente... Desde logo non deben ser as últimas sanitarias onde por primeira vez hai un descenso na esperanza de vida nos últimos tempos, que precisamente son sanidade pública o asocia aos recortes no ámbito da sanidade. A longo prazo, para as persoas que están facendo agora, as estatísticas máis fiables que se coñecen din que a esperanza de vida debe aumentar para esas persoas en 6-7 anos sobre a media actual, que é un aumento moi considerable, pero que ainda estaría moi lonxe dos máis de 100 anos que pronosticou Feijóo. E outros temas tamén do debate desta nación é dentro das redes sociais como utiliza o Twitter o community manager da Xunta, que comenta Cascarelo nun dos seus chíos que pregunta se vai levar ese mesmo perfil institucional cos portavoces da oposición. Comprobei en ningún momento, durante toda a tarde, calou e non dixo palabras sobre o que dixera nin Méndez Romeu, nin Beiras, nin o propio Jorquera. Que non lle fixeron teletraballo a ese. Entón, pola tarde, saíra de traballar, xa fichara a partir das 3 e non teña teletraballo horario flexible. Tamén é bon que calase, basicamente, porque non mete a pata e a zoca canto máis pode co galego. Non sei exactamente quen é, o mellor fai falla que teña un filólogo detrás para decir as cousas. Abogando en causa propia. Sí. Eu creo que tamén hai outro motivo para que o Twitter da Xunta non falase pola tarde e é que o discurso de Feijóo xa o tiñan e pasaranlo e además seguramente con fosforitos e fluorescentes e claro, os da oposición non o tiña e non... Desde a Xunta, desde a institucional. De feito, nun dos chíos da Xunta... De Miami vais, esa? Sí, esa. Non, a Xunta propiamente, a oficial. Outras veces teño feito un bo traballo institucionalmente, pero hoxe foi unha vergoña. Sí, durante as a eleccións profusión de tweets sobre o que dicía Feijóo foi enorme, discutible, pero moi grande, e dos portavoces da oposición ninguna soa mención. Ni sequera un resumo a posteriori. De feito, utilizan o perfil da Xunta no Twitter como un altofalante do discurso de Feijóo. De feito, había un tweet que despois borraron, polo que se comentaba nas redes, que decía que Feijóo pon toda a disposición da oposición para que elexan aquilo no que queiran cooperar para servir xuntos a Galicia. Un pouco... máis de frase de discurso de Feijóo que... Sí, máis de Feijóo que de outra cousa. E despois xa, para rematar, hai tres reaccións das redes sociais galegas sobre os discursos de Feijóo e dos distintas persoas da oposición. E di Carlos Meixide que hoxe Feijóo estivo increíble. De feito, non creen nada do que dixo. E un parlamentario do PP fala do discurso de Jorquera e di que 10 minutos de intervención de Jorquera, 2 poemas, 0 propostas. E máis ou menos é a visión que teñen a xente do PP sobre o que é o nacionalismo e o Bloque, neste caso, que é xente que fala de poemas, poesía, literatura e estas cousas e non fai ningún tipo de propostas. E non sei. E despois Violeta Puñales, que utilizaba un dos hashtags que tivo o PP durante toda a tarde e durante toda a mañán, hashtags moi mal utilizados, de feito, porque un dos hashtags era Feijóo ok, Beiras cao, Feijóo ok, Jorquera cao, Méndez Romeu cao, máis ou menos, e dicía, dille a Beiras que estamos nun debate, non nunha disertación de posta en marcha de rebelións e actos terroristas. Estas son máis ou menos a visión que hai nas redes sociais galegas sobre os discursos. Pois moi ben, Víctor. O PP é o que lle pudo subconsciente, porque o hashtag que utilizou todo o día é o do Departamento Antidrogas de Estados Unidos. A DEA Galicia. Entón, eu creo que aí tamén foi o mismo que cando abriu a súa conta de Twitter o vicepresidente, que se chama Vice Xunta. Pois isto é igual. Que ademais utilizan as redes sociais, isto é unha cousa que hai que dicir ao PP, que utilizan as redes sociais moi mal. Paula Prado utilizou hoxe durante todo o día o seu Twitter como un altofalante de ataques a Beiras, ataques a... Especialmente a Beiras, foi denigrante. Ataques a Esquerda Unida, ataques a Jorquera... Fora de ton, todo... Sí, de feito creo que tiña unha plantilla que decía que era nome, inserte nome, vamos, que xa tiña frases preparadas. Cero propostas, era inserte nome, cero propostas.
e pouco máis. Eu só quería añadir unha cousa, porque nas redes sociais vi moita xente que dicía algo parecido a, con diferentes formulacións, eu tamén quería vivir no país de Feijóo, eu tamén quería vivir no país de Puy, non? Porque, claro, era todo unha maravilla. E cando non era unha maravilla, era o mal menor, porque no resto está moito peor. Non? Era a idea básica. Antón. Para funcionar mal nas redes son eu, que me mandaron un Twitter que me puxeron tuiteas menos que Paquirri. Pouco máis, xa queda Pois así. moito obrigado, Víctor. O único, un consello a todas as persoas que non asistades a festas de aniversario porque polo que parece a dereita mediática pensa que os globos son ETA. Sí. E por esos globos, non? Do xuizo... Si, do xuizo contra a xente que están mirando os colantes que ten na casa e esas cousas. Esas cousiñas. Bueno, pois, moito obrigado pola nova sección. A ti agardamosche a semana que ven. E a vos, pois, moito obrigado tamén por estar aquí hoxe. Son eu que agradece e espero que tenemos outra ocasión para encontrarnos ou aquí Pois ou en calquera pois outra. sí, teremos, porque temos todo un longo ano por diante de debates de Irmandade. Moito obrigado, Antón, Alba. E a vos, pois nada, agardamos a semana que ven aquí, en Irmandade TV.